participantes deste 11º certamen de gaita. Teñen que tocar todos dúas pezas. Unha peza en aberto, unha vez ben pechado, acompañados de tamboril. Vale, logo vamos a ir lendo vos as bases do concurso para que se vades que conta todo isto que estamos falando. Pero xa vos vou comentar quen son a primeira parella. O nome do grupo é o dúo do Castro, de Cedeira a Coruña. O gaiteiro é Alexandre Labraña e o tamborileiro Pablo Carballeira. A primeira peza que van a interpretar é a Xota e Muiñeira de Navia de Suarna e a segunda peza, A Lenda da Serea, do autor Xesús Rodríguez Callejón. Un fortísimo aplauso para o dúo Castro. Venga, ¿dónde vas?
Bueno, as parellas participantes teñen que interpretar dúas pezas de raíz tradicional galega de libre elección e como mínimo unha delas será de toque pechado. E iso é, vos chamo a atención para que vexades que hubo un cambio de gaita, porque os punteiros en pechado e os punteiros en aberto son distintos porque a digitación da gaita é diferente. Eso a xente que sabemos tocar máis ou menos ben o sabemos, pero a xente que estades aquí ao mellor por primeira vez vendo un certame de gaita e dices, por que cambio de gaita? Non só estaba a gaita en diferente tonalidade, porque dicedes que un punteiro era moi grande, estaba nunha tonalidade grave e outro era moito máis pequeniño, unha tonalidade aguda, sino que tamén cambiaba a digitación, vale? E isto é norma da base. E tamén disporan dun tempo máximo de 8 minutos e mínimo de 6, tendo un máximo de 2 minutos para afinación. Por eso vedes que entre peza e peza teñen que afinar as gaitas e sobre todo coa climatoloxía que temos hoxe en día, a madeira cambia moito en pouco tempo, entonces teñen que estar afinando sempre os roncos, as ronquetas e as diversas partes da gaita. Vamos coa segunda parella, para facelo moi rapidinho. O nome do grupo chamase Novas Peretemas, de Valeira, Lugo, Vila de Creo de Xeveñe, tamén. O gaiteiro é Pablo Pombo, o tamborileiro é Manuel Ramos e a primeira peza que van a interpretar chamase Sen Máis, do autor Daniel Bellón. A segunda peza, Gandaina. Forte aplauso para o dúo Novas Peretemas.
Sen máis dilación, imos coa terceira parella. O nome do grupo chamase Pousiñas, de Ourense. A gaiteira é Aroa Piñeiro Martínez e o tamborileiro Florentino Pájaro Puga. A primeira peza Bule Bule, do autor Agustín Sánchez. E a segunda peza é Pasarín de Silvachá, recollida a Manuel Gutiérrez, e a Muñeiro de Fonsagrada, recollida de Siderio Sampaio e Ramón da Chocolateira. Sen máis, o dúo Pousiñas. Forte aplauso.
bases do concurso temos que os instrumentos, tanto gaitas como tamborís, deberán ser tradicionais galegos e non empregarán materiais sintéticos, ou que os membros das parellas participantes deberán vestir co traxe tradicional galego completo, tanto na participación como na recollida dos premios. Vamos en máis dilación que a cuarta parella que vai a concurso, que o nome do grupo é Gargallada, o gaiteiro Ismael García del Río, o tamborilero Sergio Pérez Piñeiro, veñen dende a Coruña, e a primeira peza será a Muñeira de Perres, do repertorio de Iriños do Ulla, do Val do Ulla, e a segunda peza a interpretar será a Xota de Pasarín de Xibachá, do repertorio de Manuel Gutiérrez da Fonsagrada Lugo. Un forte aplauso para o dúo Gargallada.
membros do xurado terán en conta a interpretación, o afinado, a expresividade e fraseo, a dificultade da peza, a autenticidade, así como outros criterios que consideren oportunos. Pero vedes que hai moitas cousas que valorar nun certame de gaita e tamboril. A seguinte parella chamase o nome do grupo Dúo Ortegalia, está formado polo gaiteiro Antón Franco López e o tamborileiro Andrés Pérez García. Veñen de Ortigueira, a Coruña. A primeira peza a interpretar é Pilara, de doutor Pedro Lamas, e a segunda peza, Xota, do repertorio de Xosé Seibane. Un forte aplauso para o Dúo Ortegalia.
Bueno, comentaros que a primeira edición dese certamen de gaita e tamboril que se fixo alá por 1891 fixose na Corredoira, no palco da música da Corredoira, e os gaiteiros, algúns deles, ao rematar de tocar tiñan que bailar a muiñeira. Hoxe melloraron un pouco as condicións, pero tamén a climatoloxía, non sei, pero sobre todo o que melloramos foi este maravilloso escenario que temos, que é inmellorable, o escenario do pórtico occidental da Catedral de Tui, que como vedes, unha peza fermosísima do noso patrimonio do século XIII, e a verdade é que só estar aquí é impagable. Entonces, supoño que os gaiteiros estarán moi fachentosos de tocar, ademais tan bonito como poñen con esta iluminación. E nada máis, vamos a seguir coa seguinte parella, porque isto ten que ir máis rápido. Ven dende ben pertiño, dende Tomiño, Pontevedra, chamanse Pau de Buixón, o gaiteiro é Manuel Sisto Blanco, o tamborileiro Miguel Souto Campo, e a primeira peza que tocan é Mouchiño, do autor Jesús Vagón de Manteiga, a segunda peza Ardora, do autor Xosé Manuel Budiño. Con todos vós, Pau de Buixo.
Antes de presentarvos a penúltima parella que participa neste certame de gaita, decimos que un festival como este de cultura tradicional necesita apoios institucionais para levarlo a cabo. Sen o cartiño é difícil organizar cousas para unha asociación pequena como San Telmo de Tui, que moitas cousas fai, pero sempre necesita do apoio das institucións. E para organizar este festival da cultura tradicional temos que falar e darlles grazas ao excelentísimo Concello de Tui, como non, a Deputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia, a SETA e a Publicidade de Jabucho. Nomeadamente para este concurso de gaita e tamboril participan e colaboran desde fai moitos anos o Obradoiro de Gaita Antón Corral e o Obradoiro de Gaitas Gil. Pidovos un fortísimo aplauso para estes patrocinadores. Presento xa o seguinte grupo a participar, o seguinte parella, que é Pede Lume, ven da Valenzá, Barbadás, Ourense. O gaiteiro é Pablo Danta Pérez, o tamborileiro Brais Pérez Seara. A primeira peza, Ollos de Auga, do autor Pablo Momó, arranxo de Pablo Danta. E a segunda peza, A Xota do Vello e a Muñeira de Carelle, os autores Pacos de Escornabois e Manuel Lago. Forte aplauso para Pede Lume.
comentarvos antes de que remate a última parella coa súa interpretación de que estiveron actuando non por sorteo, sino en orde inversa a inscripción. O sea, esta última parella foron os primeiros en inscribirse, non ten máis secreto, porque a ninguén lle gusta ser os primeiros en este tipo de concursos e creo que tampouco os últimos, pero alguén ten que chamar de primeiro e alguén ten que chamar de último. Así que vamos vou presentarvos a última parella en formar parte deste certame de gaita e tamboril de 2026 e eles veñen dende Cedeira e chamanse así, Cedeira. O gaiteiro é Andrés García Herba e a tamborileira Celtia Labraña González. A primeira peza a interpretar O la vide de Daniel Bellón e a segunda peza A muñeira das fiadas, tradicional do repertorio de Manuel do Pazo. Un forte aplauso para esta última parella.
Entrego o terceiro premio Conchi Sales, presidenta da Asociación Cultural Xuvenil San Telmo de Tui, a o grupo Cedeira, Andrés García Herba e Celia Labraña González. Subir o palco para recibir o premio. ¿Separado por el primero? No. Yo sí. Fuerte ese aplauso para o Herba. Cedeira, perdón.
xa recolle a pandeireta tamén que canda está por aquí. O apuro, deixáronos este xurado todos un pouco descolocados, moi rápidos, unha maravilla. Trae a mesma Conchi Sales a entrega da pandeireta doada polo obradoiro Carlos do Viso. O segundo premio, dotado con 300 euros, máis farrapo de gaita, doado por Obradoiro Gaitas Gil, entrega o segundo premio Sonsoles Vicente, concelleira de Cultura do excelentísimo Concello de Tui, e vai para o grupo Gargallada, o gaiteiro Ismael García del Río e o tamborileiro Sergio Pérez Piñeiro. Forte aplauso. E aquí é un momento agardado da noite, o primeiro premio deste 11º certame de gaita e tamboril do ano 2026 son un aporte de 500 euros máis punteiro de granadillo en do, anillado en buxo con filete, doado polo obradoiro de gaitas Antón Corral. Entrega o premio ao excelentísimo señor alcalde Enrique Cabaleiro do Concello de Tui, e vai para o grupo Pau de Buxo, gaiteiro Manuel Sisto Branco, tamborileiro Miguel Soto Campo. Muy fuertes aplausos.